Vou resumir en menos de un minuto o que aconteceu no pleno de onte. O Goberno do Partido Socialista é incapaz, a día de hoxe, de ter uns orzamentos para o ano 2025. E que deriva disto? Pois que importantes investimentos como son a cociña central ou as obras para a reapertura do local de ensaio a factoría non conten co crédito para poder executalas. E que nos propoñen? Pois propóñennos, por exemplo, suprimir o servizo de limpeza no rural, é dicir, deixar a veciños e veciñas sen este servizo tan importante para estas zonas. Isto non conta con noso apoio, porque, lóxicamente, nos cremos que a veciñanza non pode pagar a incapacidade dun goberno. Pero a deixadez de prestación de servizos non acabou aquí, senón que tamén decidiron suprimir o servizo de reparto de alimentos, sin poñer enriba da mesa ningunha alternativa para a poboación máis vulnerable do noso concello.